Ola amigos, como estades? Saúdo vos nesta radiante tarde que temos en Lugo, en plenas festas do San Froilán, eu comezando o curso 2021-2022 na UNED de Lugo, segundo curso como profesor titor no grao de turismo, e nada, cheguei aquí e coa emoción do novo curso, e coa emoción da beleza que temos aquí na contorna da UNED, apeteceume facer un pequeno vídeo para ensinarvos esta maravilla que temos aquí, así que dademe un segundiño que cambio a cámara. E así vedes a beleza das instalacións da UNED e desta contorna maravillosa. Xa vedes que solazo temos en pleno mes de outubro en Lugo. Esta contorna verde do barrio da Tolda, unha beleza que coñeceu García Lorca no seu paso por Lugo, as verdes paisaxes da Tolda. E aquí os dous libros das asignaturas que titorizo neste cuatrimestre: Socioloxía do Turismo e do Ocio e Xeografía Mundial do Turismo. E aquí vedes un pouquiño máis desta contorna fantástica que temos. Unha maravilla pasear por estes lugares. Xa sabedes que me encanta traervos por aquí a descubrir a contorna natural de Lugo, que é formidable. É unha sorte ter un centro universitario de formación tan maravilloso como a UNED. Dademe un segundiño que vou cambiar a cámara outra vez. E iso, que me sinto moi afortunado de estar aquí un ano máis, desexando que veñades todos por Lugo e tamén que veñades a UNED a descubrir esta institución tan boa que temos en Lugo, nesta contorna maravillosa. Bueno, unha forte aperta. Chao.